Son as 10. Noticias. A Consellería de Sanidade comenzará o semesmo a tramitar a apertura dos expedientes ás farmacias de Santiago de Compostela e a Coruña, que o pasado sábado non abriron as súas portas incumprindo así o decreto de servicios mínimos da xunta. Un decreto que os farmacéuticos califican de autoritario o tempo que insisten en que os servicios de garda cobren as demandas dos usuarios. Os titulares das farmacias que non abriron o sábado poderían pagar multas de 300.000 pesetas se non son reincidentes. Ademais, a Xunta tamén estudia a posibilidade de emprender accións legais contra o Colexio de Farmacéuticos da provincia, por entender que incitou a desobediencia civil. Sobre as sancións anunciadas polo goberno, os titulares das farmacias amosanse indefensos. Unha rapaza de 27 anos de idade morreu nun accidente de tráfico acontecido esta madrugada a altura de Padrón. A falecida María del Mar Rodríguez Túniz foi atropelada por un camión logo de caer do ciclomotorno que viaxaba como se segunda ocupante O accidente produciuse cando o condutor do ciclomotor de un xiro María del Marca e Bochán. o O condutor do camión non puido esquivar a rapaza e pasoulle por riba, causando a morte. A moto conducía Roberto José Lojo Rodríguez, de 24 anos, que quedou ferido leve no accidente. Detrás de en casco a falecida. trásica a morte en padrón que se suma aos 43 falecidos nas estradas españolas nesta fin de semana. Outras 26 resultaron feridas graves e 39 leves. O se entrará en funcionamento o centro de saúde de Barqueiro no Concello Coruñés de Mañón. Este novo O centro médico supuso un investimento de máis de 31 millóns de pesetas. O centro cunha superficie útil de 450 metros cadrados conta con dúas consultas de medicina xeral, unha polivalente, unha de enfermería, un arquivo centralizado de historias clínicas e diversas salas de espera. Segundo a Consellería de Sanidade, nun futuro próximo está prevista a posta en marcha no centro do sistema de cita previa e a descentralización administrativa. Deste xeito, cumpriránse os objetivos de aproximar os servicios sanitarios á poboación e facilitar a solicitude de consultas. Outras novas do Estado a petición dunha tregua por parte de dirigentes históricos de ETA provocó una crisis cúpula de banda terrorista segundo publica su jornal La Vanguardia. O rotativo catalán sinala que o sector duro de ETA acusa de blando o actual número un da organización Iñaki de Rentería e propón como home forte a Urrusolo Sistiaga. O goberno pide prudencia ante as informacións sobre supostas loitas internas dentro da banda terrorista. O secretario de Estado de Organización, Miguel Ángel Rodríguez, advirte que os etarras poden seguir perpetrando atentados en calquera momento. Por a súa parte, os partidos democráticos vascos amosan tamén o seu esteticismo. Recoñecen que no seu de ETA hai descontento, pero prefiren non confundir desexos con O Consello Xeral do Poder Judicial estudiará o seu anteproxecto elaborado polo Goberno Central e o Goberno de Euskadi para instalar cámaras de vídeo nas ruas das cidades. O Poder Judicial deberá dictaminar sobre a legalidade das medidas encamiñadas a combater a violencia nas ruas de Euskadi. A confraría de mariñeiros de Cádiz colocarase un lazo azul de 15 metros na fachada da Casa do Mar para reclamar a liberdade do funcionario de prisións Ortega Lara, secuestrado dende hai máis de seis meses por ETA. A confraría de pescadores de Cádiz conta con 300 mariñeiros e 30 armadores artesanais afeccionados. Será a primeira de España que lucirá o lazo azul en solidaridade co traballador secuestrado. Está integrada na plataforma cívica pola liberdade de Ortega Lara e prestou a súa colaboración para que nunha praia gaditana pueda colocarse este primeiro lazo azul mariñeiro que sí existe a liberdade do funcionario secuestrado por ETA. Na información internacional, recordar que a Unión Europea podría pronunciarse ose sobre o fracaso das negociacións entre croatas e musulmáns para a gobernabilidade de Mostar. Os 15 ameazaron con retirarse da capital de Herzegovina se os croatas persisten en non recoñecer a súa derrota nas urnas o pasado mes de xuño. Esta madrugada remataron sen acordo seis horas de negociación entre croatas, musulmáns e comunitarios. A todo momento as promesas feitas polos croatas ao goberno estadounidense de aceptar un acordo cos musulmáns quedou no aire. O fracaso negociador podería aceptar as eleccións e de setembro que deben dotar dun corpo institucional a toda Bosnia. Ante esta situación, a Unión Europea podería decidir nas próximas horas abandonar a misión nesa cidade dividida en dous setores es o croata e o musulmán. Máis violencia en Alxeria. Varias persoas resultaron feridas ao estourar unha bomba colocada nun camión aparcado Nunha praza da cidade de Tiaret, no sur de Alxer. O estourido que provocou danos en varios edificios produciouse nunha zona moi concorrida, aínda que non se coñecen máis detalles da de acción terrorista, a Toda apunta que pode ser obra de grupos integristas. E agora o tempo. Coñeza as previsións para as próximas horas. O ceo estará anubado no norte de Galicia e con intervalos anubados no resto do país. Produciránse chuvieras febles e dispersas, sobre todo a partir da tarde. As temperaturas experimentarán un lixeiro descenso e os ventos serán frousos de dirección suroeste roulando a noroeste. En canto mar en augas costeiras da Coruña e Lugo haberá ventos do suroeste roulando a oeste forza 3 a 4 intervalos de visibilidade regular por bretemas e algunha chuvieira malexadiña marexada en augas luguesas e malexada na costa da Coruña En augas costeiras de Pontevedra vento do suroeste roulando a norte forza 2 a 4 intervalos de visibilidade regular por bretemas e malexadiña En toda a costa galega mar de fondo do oeste con ondas de un metro Foi todo, terá máis información en 55 minutos en sucesivos boletins horarios. Mais nada que teñan un feliz comenzo de semana de camañas, señoras e señores. Radio Galega. Chamo me Susan Ayaskanen e son de Finlandia. Ainda que o meu país queda lonxe de aquí e as nosas culturas son tan distintas, tomelle cariño a esta terra. Primero por lo interés que para mí tenga su lengua y luego desde que acoñezo por todo lo que me está a descubrir. Dirección General de Política Lingüística, Consellería de Educación. Ola, días. Benvidos ao Miradoiro do Verán, a experiencia estival da Radio Galega para este mes de agosto. Por suposto que o noso primeiro recordo agrimoso é para María José Rodríguez e todo o seu equipo, que nestes momentos disfrutan xa de unhas merecidas vacacións. Unhas vacacións marcadas nestes primeiros compases do mes por multitude de festas e tempo inestable, pero como nunca choveu que non escampara. Reciban vostedes o cordial saúdo de fina piernas na producción, Isabel Romero no control e Carlos Lozano no control central. Fállles Santiago de